Peña Raúl. Bueno, bo día a todos e a todas, estamos aquí no País Vasco, en concreto no IES de Arratia. Estamos no pabellón deste instituto e pois detrás nós podemos ver o campo dun deporte que imos falar, en concreto bueno, estamos aquí con un compañeiro do País Vasco. Como te chamas? Ayoche Loyola. Bueno, vamos a preguntar cómo se xoga este deporte, en qué consiste, todas esas cosas. Bueno, ¿cómo se xoga este deporte? Bueno, dau pelota que dan inicio na ruedas, a diegas eta eguraz lan bolita txikimeteaz, da jolastuten da bat. Gauzea emonbeako la pelota y eskudas, aldanik eta atzeren egiteko tanto. Eta, bueno, horretan da, egitera tanto da. Normalmente xogase cunha pelota de coiro con un fío gordo e dentro del hai unha bola que pode ser tanto de madeira como de goma. Trátase de tirar a pelota ao máis lexos e que o contrario non é igual, que o lance para arriba, para fora ou para baixo. Neste deporte, onde suelen sacar e que significan esas dúas palabras que están escritas na parede? Labur e luz. Normalean ataraten da modalidade importante dana banaka kantxa osoan ataraten da gauten dutik eta pasa izitzuna zazpio. Gero labura beste modalidade bat dana binaka jolastuten darenak bin personak eta gero jatotzen daikoa esakera. Eta gero lauterdien sakea emoten da lauterdien bai eta pasau behar da eta bosta da pasau. Laburik esan dut da ez dagoela pasau behar zaudena eta luzek eta zure lagatzera edo da txarra edo egiten da atxela dezake. En este xogo fatese desde o tercio medio, segunda modalidade, pode ir hasta 3 ou hasta 4. Tamén as distancias ás que chega a pelota tamén depende da modalidade que sea. O lado de luce é a distancia na que pode entrar a pelota, o sea, ao principio e ao final. Ahora falando un pouco sobre o reglamento, podes nos contar que reglas básicas hai? Bueno, lehen esan dugun esatean eta gero dauz marra egin batzuk eta emoten bada marra da txarra eta emoten bada marra kanpora beba. Eta gero emon behar jako derri hori, egiten baduzu hartu eta bota, horrek notxoten dutanto. Eta hori da, batez bera. Basicamente as reglas principais son o que dixemos antes do saque e despois que as liñas amarelas non se pode tocar e se pode ter a pelota un segundo máis na man. Se non sería a chiqui. ¿Cómo de presente estaría ese deporte nas vosas vidas? En plan, cantas veces xogades? O sea, é moi habitual. Hemen bai jolastuten da asko, da gero bai azkenen urtetan internacionalmente zabaldu de bastante. Ontxe bertan Euskal Selekzioa beran jolastuten mundialak eta hola mundu nesta oso ezagunen behametxe jolastuten da bastante. O deporte gañou popularidade, xa que antes era un deporte tradicional, pero pouco a pouco foi se perdendo, pero ahora hai uns anos volveu a gañar popularidade. Agora mesmo, polo que nos podo contar, é un deporte que nesta zona ten prácticamente a mesma popularidade que o fútbol. Agora, por exemplo, a selección de Euskadi está xogando un mundial.